Neste vídeo imos ver como calcular o volume desta figura. Para comezar, fixádevos que esta figura é un prisma, pero non está colocado en vertical senón en horizontal, é dicir, as bases son estas dúas caras. Se non o visualizades correctamente, podedes intentar velo desta maneira. Cambiando a orientación da peza, poñemos esta cara abaixo e desta maneira xa temos o prisma colocado na forma que habitualmente o vemos, tendo a base sobre a parte de abaixo e a altura na vertical. Fixadevos que agora a altura é 12, non 6, e que a área da base é a deste trapecio que temos aquí. Entón, imos comezar traballando no trapecio para ver cal é a súa área. Se facemos isto, vemos que a parte de abaixo do trapecio mide 16, a de arriba 10 e a súa altura 6. Polo tanto, a área da base será base menor máis base maior pola altura entre 2. É dicir, facendo as contas, chegamos a ver que é 78 centímetros cadrados. Agora, fáltanos encontrar o volume multiplicando a área da base pola altura, pero a altura do prisma, polo tanto 12, é dicir, 78 por 12, que nos dá 936, neste caso centímetros cúbicos, e desta maneira temos calculado o volume da nosa peza.